Tras varios intentos infrutuosos de que outras administracións responsables asumiran o acondicionamento da rotonda de T, o Concello de Rianxo decidiu executar a actuación unha vez tramitados os permisos ante a Xunta e a Deputación da Coruña. O obxectivo desta actuación é embelecer e dignificar o principal punto de entrada ao municipio e minimizar os custos de mantemento que implicaba ata o de agora. Buscamos embelecer, en primeiro lugar, dignificar, dicía antes, pero tamén buscamos reducir os custos de mantemento cunha actuación que minimiza pois o que é o traballo de mantemento anual. Minimiza, non o elimina completamente, pero sí que non hai que estar, como estábamos até agora, pendentes do medro da herba, de renovar a herba que existía, etc. etc. O novo deseño contempla diferentes tipos de grava, así como algún elemento vexetal e ornamental. Optouse por un deseño no que está a rosa dos ventos, dibuixada no que é a rotonda, e onde tamén vai haber unhas letras grandes co nome do noso concello, Rianxo, con letra galaecia, deseñada por Castelao, a propia figura de Castelao e o concello e o escudo do concello. É unha actuación bastante importante, tamén conleva algúns buxos e algunha outra especie ornamental, pero principalmente o que vamos ver é un debuxo no chan que nos vai permitir mantela con un mínimo de traballo por parte do Concello, que a partir deste momento faríase cargo de algún xeito do seu mantemento. A actuación suporá un investimento próximo aos 40.000 euros con fondos propios. O alcalde agarda que se complemente cunha mellor sinalización do parque empresarial.